relación cos socios de goberno, co BNG, no Concello, é favorable? Pois correcta, ningunha queixa, funciona a lealtade institucional, temos a colaboración absoluta e non teño ningunha dúbida. Inicialmente, neste mandato, desde a oposición se falaba tratando de provocar conflitos de bipartidismo, de non sei que, non existe tal. Aquí hai un goberno, onde hai dous partidos políticos diferentes, pero temos uns proxectos compartidos, un modelo, e estamos traballando con absoluta lealtad. A oposición ten unha labor moi importante de propositiva e de crítica e tal, e o botón falta un pouco máis pois ese aspecto propositivo de colaborar en asuntos nucleares para a cidade, non? E nese sentido lamento decir que non sempre atopamos toda a colaboración, porque a veces eu creo que se priorizan intereses estratégicos partidistas de rentabilidade electoral frente ao interés general. E, desde logo, tamén teño que decir, e o lamento profundamente, que o nivel de crispación que estamos vivindo nesta cidade no último mandato non ten nada que ver cos anteriores mandatos en anos anteriores.